xa comentei algo. Os lagares estos, os dous que encontrou Mario na viña del, tiñan cerámica romana dentro. Entón, estános dicindo que desde a época romana non se volveron a utilizar. Non teñen muescas en todo o redor, onde iban unhas columnas de madeira para montar un tenderete encima. Entón, sabemos fijamente pois, que son primitivos, que non tiñan, son lagares, pero non son deses que levaban un trebello con un contrapeso, con un fuso e con unha viga para prensar as uvas. Non, estes eran de pisar, co pé. Por qué? Porque non hai muesca ninguna en todo arredor. Entón, temos, ahora últimamente, encontramos un yacimiento, e aí Patricia o sabe, que foi, bueno, eu xa o vira tamén, xa te dixen que o vira o antes, pero antes non, antes de que tú mo dixeras, pero tú estabas, cando se abriu a pista, fuches a primeira en verlo, pero eu viñe despois, a miña muller e eu, un domingo, e vin que había restos, incluso che falei dun, posiblemente un forno, un piso dun forno, e veu Santiago Ferreira tamén corroborou o que eu dixen, incluso en dous sitios posiblemente se vexa que está o xabre queimado, de facer lume ou un forno ou algo, bueno. Entón, estamos a menos de 300 metros en línea recta dun yacimiento romano, con este terceiro lagar. Entón, pensamos pois, que era un lagar primitivo, onde se pisaban as uvas aquí, marchaba o mosto por aí, aquí abaixo fixeronlle un corte horizontal para meter un cacho dunha cáscara de árbol, ou un cacho de cerámica, ou un cacho de ferro, como a folla dun cuchillo, como se pon nas cubas de madeira, para que non respingue pola roca abaixo e que caiga o pa diante. Entón, aquí, cun pouquiño de bosta de vaca, ou cun pouquiño de barro, poñías unha cáscara dun árbol, e vertía augas aquí, pon recipiente, e o resto cargábase aquí, pero se se collían limpo, era o millor, e despois do fondo puxera outra cousa. O bullo, xa sabendes, todos os restos da uva pisada non valían pa nada, sirvían pa abonar ao mellor a viña, facer unha zanxa e abonar as viñas. Pero, outra utilidade non tiñan, porque non se facía aguardiante. Aguardiante trouxeron os alambiques, trouxeron os árabes. Entón, temos que falar casi cerca do siglo IX ou X, pa facer aguardiante. Entón, eles pisaban, collían o mosto e levaban o mosto. Falamos moitas veces, incluso cando veo arqueólogos provinciales que vamos falando, que estes lagares, que son as viñas, tuveron unha función toda a vida, posiblemente en época pré-romana xa había uvas, xa había viñas, xa había viño. Pero aquí pasou o seguinte. Cando Constantino, no 313, eliminou as religións paganas e montou un monoteísmo. Que pasou con eso? Pois que entrou o cristianismo e toda a religión pagana pois foise perdendo. Dispón máis tarde, no 393, colleu e Teodosio, xa foi radical no concilio de Constantinopla, xa dixo, non, isto queda así, e acabou o paganismo, desde hoxe, todo. Entonces, a partir de aí, da final do cuarto, principios do quinto, facía falta viño para misar, que é máis do cordeiro. Para misar, fai falta o pan e o viño. Entonces, moitos destes lagares posiblemente teñan un orixen en esas fechas, en esas datas, non? Que sendo finales do cuarto ou principios do quinto, é moito aventurar, non é moito aventurar, porque falta todo o sistema de anclaje dun es aparellos, que aquí non nos hai. Aquí temos que pensar que isto era para pisar. Non era para outra cousa. Se queren de facer alguna pregunta...